sei se está. Sí. Moi bo día, como comentaba o presidente, a verdade é que hoxe é un día, eu creo que nos temos que felicitar colectivamente, porque damos un paso moi importante. Houve un primeiro paso con esta presentación dos informes histórico e xurídico, un primeiro paso en que por primeira vez se abre a luz para poder recuperar o Pazo de Meirás para o público, en que se ve unha vía de solución, en que se ve un camiño factible para facer efectivo, e o seguinte paso, como era lóxico, é conseguir unha posición unánime dentro dos grupos que forman a corporación, que é unha corporación moi plural, onde todos os grupos camiñando na mesma liña, recollendo os aspectos fundamentais do informe, as liñas fundamentais, e decidimos levar unha moción que vai ser aprobada no pleno do próximo día 23, este venres próximo, dentro dunha semana xusta, haberá un pleno onde quedará formalizado definitivamente este acordo plasmado nesta moción, apoiado absolutamente polo conxunto dos grupos que forman a corporación. Por tanto, xa digo, o primeiro é felicitármonos por ter unha aprobación conxunta de absolutamente todas as forzas políticas con representación na Diputación, navegando nunha mesma dirección. Eu creo que é tamén un punto de inflexión, un antes e un despois, que significa un acordo político que tamén representa darlle voz finalmente a un clamor social que existe a respecto da necesidade de recuperar para o público o Pazo de Meirás. Era esa xustamente unha das encomendas que a Xunta pro devolución do Pazo que nos facía, onde se integran, como sabedes, institucións, mas tamén colectivos en defensa da memoria histórica, tecido social, que cree que todo o mundo debemos de xustamente navegar na mesma dirección, así que hai unha unanimidade desde o punto de vista político e desde o punto de vista social que é absolutamente relevante. É unha unanimidade que, por suposto, nos queremos tamén facer trasladar a outras instancias e a outras administracións, e aí que a moción recolla que despois se envíe isto, en primeiro lugar, á Cámara Galega, ao Parlamento Galego, e esperemos que de aí saia tamén un acordo unánime para facer o mesmo e que se inste, en definitiva, finalmente ao Estado para que proceda xa a iniciar este proceso. Por último, eu só quería facer fincapé en que nos levamos xa durante estes días tendo entrevistas cos grupos parlamentarios para adiantarles o contido do informe e tamén as liñas en que estamos traballando, e que houve moi boa receptividade por parte de todos os grupos con representación no Parlamento Galego para poder justamente comentar esta mesma liña. Así que entendemos, digo, que unha vez que se produza justamente esta aprobación no pleno do día 23, a continuación o que faremos continuar este proceso, esperando que tanto desde a perspectiva do Parlamento Galego como logo das Cortes do Estado os pronunciamentos sexan semellantes e poidamos ao final facer efectivo esta recuperación, esta xustiza histórica pola memoria das víctimas e pola dignidade que realmente que temos que, como administración, que nos corresponde pensar por ela. Así que, xa digo, que felicitándonos mutuamente, felicitándonos ao conxunto das forzas que conforman a Cámara, xa lle paso a palabra a Agustín Hernández en representación do Partido Popular.